A Centola segue a obter prezos elevados na lonxa de Ribeira pola súa escaseza. Isto unido á falta de ameixa ou nécora está a facer do 2025 un ano negativo no marisqueo para os profesionais ribeirenses. Coa veda do polbo a poucas xornadas de iniciarse, os profesionais reducen as súas opcións de capturar especies. Polo momento, unha pesqueira que se mantén aberta e a que van numerosos mariscadores de Ribeira e a Céntola. O ano bo non foi. Foi ano bo de precios, pero non foi ano bo respecto a capturas, non? Sabemos que tivemos moitísimas, unha diferencia enorme do ano pasado este en capturas, e claro, sabemos que o precio sí, pero tamén temos moitísimas femias, xa desde enero, moitísima centola que hai que tirar ao mar que xa está ca hueva, non? Está para desovar. Entón, únese un pouco máis ao problema que tiñamos, non? A ver pouca, e unha pouca que che ven que está ovada que tens que tirar, pois xa non faz o día, non? Polo que, a pesar das poucas capturas que se rexistran, está a compensar polos altos prezos. Estamos aguantando ben, de momento, pero moi pouquiñas capturas, non? Temos moi poucas capturas. Xa che digo, non mirei o estadística da lonja nin na consellería como están as capturas en este momento, porque, bueno, normalmente sempre paramos en junio, e hasta agora ainda non miramos, non nos xuntamos para valorar cando sería o cierre, non? A falta de centola unida á escaseza da ameixa está a facer deste 2025 un ano bastante malo. Bastante malo. A verdad que este ano no marisqueo foi malo un por sí. Podese dicir que tivemos días de, bueno, ventas bastante boas, pero polos precios elevados, a causa de non tomarmos marisco, non? Nécora houve moi pouquiña tamén, este ano fallou moitísimo, centola tamén moi pouca, marisco, podese dicir que moi pouco de todo. Foi un ano crítico, xa se ve en todas as lonjas, e na lonja de Ribeira, o que pasou estes meses pasados co lirio, que sempre había grandes cantidades, moita cantidade de lirio, de xurela, este ano, pois lirio ningún, o lirio empeza a aparecer hora de golpe, empeza a aparecer en grandes cantidades. Sen embargo, os 2 primeiros meses do ano as capturas foron moi baixas, unha especie que se engade ás posibilidades de pesca é a xarda, que xa abriu a súa campaña. Pois empezamos a captura a provincia da Coruña para a pesca dirigida para acabala, non? Tiñamos antes aberto xa sin porcentaje, ningún 20% ni nada, que iba con carácter retroactivo, que se iba a anotar as pescas que hubo hasta ahora para agora cando empezara a campaña, pero bueno, polo que a información que eu teño, de momento Pontevedra, que xa está, ten un barco ou dous arriba no País Vasco traballando, e de momento non apareceron capturas aínda para a pesca dirigida para un suelo. Pérez afirma que polo momento o 2025 está a ser complicado en todos os segmentos. Estamos defendendo porque temos moita clase de artes, entón temos clases de ventas moi diferentes. Non é o mismo como as cofradías que dependen dun arte ou dúas, se fallan esas dúas, pero claro, nós temos outras pesquerías pois que nos van axudando. Se nos falla a nécora, pois igual temos centola. Se nos falla a centola, pois igual temos os barcos dos miños, ou temos a barcos do arrastre, ou os barcos do cerco, depende, non? Da pesquería esta temporada. Son cousas moi típicas, moi diferentes unhas de outras. No que vai de ano, a lonxa de Ribeira comercializou 3.061 toneladas de peixe e marisco que xeraron 8 millóns de euros, datos lixeiramente inferiores aos rexistrados no mesmo período do pasado 2024, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar.